Gañar a lotería de Nadal é cuestión de sorte, pero dende logo resultar gañador do concurso de postais de Nadal que se organiza en Cambados ten o seu mérito, e senón que llo digan a estas tres cambadesas que este venres recibiron o millor dos agasallos, un lote de libros, e o recoñecemento se houbo facer a hora de deseñar as súas tarxetas para felicitar estas importantes datas. Clara Rodríguez do Colexio de Castrelo fíxose cun terceiro posto, seguida por Nerea García do Colexio Santamé, que foi elixida como segunda. Pola súa banda, Lucía Pimenta foi a gañadora deste certame e explicou a Cámara de Canal Rías Baixas en que consistiu o seu deseño. Pois eu fixen a torre de San Saturniño por detrás, de fondo, e despois por diante fixen unha copa de champán e unha botella de champán de viño de champán espumoso e fixen como botando na copa e no ceo puxen Bo Nadal. Os Reis Magos foron invocados pola pequena Nerea do Cole de Santomé, quen tamén nos falou, iso sí, máis tímida que de costume, a pesar da súa alegría. Explícame un pouquiño, que debuxastes? Los tres Reyes Magos e Papá Noel. Pois así de alegre e festiva foi a xornada en Cambados, a pesar de que parece que a lotería de Nadal nesta ocasión non fixo parada na capital do Albariño.